Bien, este tema fala do importante que é ter consciencia de que o diamante é carbón. Ter habilidad de batallar un diamante 45 quilates. Esa da panesta chea de diamantes. Esa todo é mentira. Ninguno ría de mellor economía. Uno é mesmo preto. A verda no mar de documentos. O cabo do mundo é un mundo que alumbra para dentro para marcar noso rumbo, que limpe dunha forma total. Aparellas invisibles pola Petrogal, junto a lesa de Palmeira, donde tocan diamantes por garrafas de cerveza. Son pases de Don Fernando, un poquillo a pé, pero estou camiñando. Diamantes, campo unha jata de migallas gigantes. 45 xogadores ao redor dunha mesa de billar de fumadores. E dúas velas meninas que se ponen con a 45 mendovis. O señor comandante que me acolle na súa casa como se fosse almirante. Un carbón que como o corazón e humildade de estudiante teña por seguro comandante que un día serei un diamante junto a Lisa de Palmeira, donde tocan diamantes por garrafas de cervezas.